¿Dónde estará? ¿Dónde estará? Tiene que estar por aquí. ¿Dónde estás? Na beira do mar. Hai unha lanchiña para ir a navegar. Moi ben, que originalidade. Vinte cruzar o río con zoquiños de madeira e non te remangues moito, que te vas a marear. Iso xa non me gusta tanto. Que me estás a contar? Que ben, que xenio, que gusto, Que coñazo en verso. Isto, aquí están as uvas recién collidas do cesto. Son frescas? Fresquísimas. Menos mal, porque quito da froita de cámara imperial. E ti, podes continuar. Que beleza, que talento, canto sentimento. Es un adulador. Non, só lle fago justiza á arte verdadeira do meu señor. Seguro que non o dis por compromiso. Vos que me coñecedes ben sabedes que non son de dicir as cousas por compromiso. Son transparente como a auga. Sí, como auga de fregar. E ti que queres agora, niño de carrachos? Vai che valerá que sexa algo importante, senón heite botar os caimáns adiante. Isto que se me podo ir, que na cociña están a requerir. Vale, marcha xina, cara de galiña. Valenche o emperador os epigramas de Marcial? Marcial? Ben, pois Marcial. Leo. Non, Capricornio. Dígose Leo de ler. Sí, lee, claro, que veise. E llamanos quodam studiurum fidameorum, é dicir, aquela man hai tempo confidente das miñas arenas, et felix dominum notaque caesaribus, é dicir, tesoro do seu dono e coñecido... Detente! Deixa de recitar. Agora xurdiron urxentes necesidades fisiolóxicas. Teñome que retirar. Ave, César. Ave! Que alivio. Que peso me tirei de enriba. Podes continuar coas poesías. As poesías? Sí, as poesías. As poesías. Que poesías? Os epigramas de Marcial. Veña, continuade, ou voume cabrear. As poesías... As poesías de... Sí, home, sí, as poesías. As poesías... Nótote raro. Pásache algo? A min? Sí, a ti. Estás como parvo. Serán figuracións mías. As poesías... Veña, lee. Polo ríos abaixos vai un troita de pé. É dicir... Ulises, que me dices? Sí, moi ben, para que paras? Segue. O gatus maragatus estaba en o tellados. É dicir... O barbeiro de Sevilla depiloume a canilla. Mais vale sempre tarde ca non cae. É dicir... Abrille a porta, me cago en Diola, ou queredes deixarme fora? Tu, tururú, tururú, turrutú, tururú, turrutú, tururú. Chupa do frasco carrasco que me das asco.
Menos mal que collín o 2 por 1 en Coroas.